Ya. A ver, a que anos te empezou a interesar os libros? Bueno, empecé a ler libros con moito agarimo e moito interese cando tiña aproximadamente 14, 15 anos. Entón eu penso que era unha cousa que había na casa, non? Meus pais ou xente na miña familia sempre recomendaban libros. E me di, leches este libro? E eu, creo que non. Pois veña, anímate a lelo porque ten cousas interesantes sobre a literatura, sobre a historia de Galiza, ou moitas cousas. Entón eu penso que foi unha cousa da familia, que sempre houve libros na casa e sempre me decían, ponte a ler. E tamén da escola, obviamente, pero a verdade é que os libros da escola quizás ao mellor non tiñan tanto interese. Lía máis cousas que me daban na casa. Vale. Os libros da biblioteca podense levar para casa? Bueno, os libros que temos na biblioteca de Oxford non se poden levar para casa. Básicamente son libros de consulta, libros de referencia que se utilizan para traballos de investigación e porque principalmente a causa que son moi valiosos, non? A moitas ocasións son copias únicas e debido a que son moi valiosos pois non queren desfacerse deles ou que haxa problemas de seguridade. Ao mesmo tempo, os libros que se prestan sempre se deterioran moito máis rápido, entón prefiren manter un cuidado especial con todo o noso fondo de libros. Ainda que hai algúns que se poden levar. Cantos anos levas traballando na biblioteca Bodleian? Na Bodleian Library levo 5 anos, empecé no 2003 e este xa é o meu 5º ano e máis ou menos traballei en diferentes departamentos da biblioteca porque é un corpo moi grande onde hai máis de 300 persoas traballando e cada persoa se traballa en equipo e cada persoa fai unha cousa diferente. Eu ao principio facía unha cousa e agora fago outra, pero sempre 5 anos máis ou menos. Vale. Gracias. No quería interrumpir. No hai problema, gracias. ¿Tienes algo más? Bueno, moitas grazas, Ernesto.